Ben, pois moi bo día. Quero comezar esta primeira rolda de prensa na sala do Concello de novo, despois destas semanas de inactividade deste tipo, pois mandando unha forte aperta e moitísimo ánimo e toda a nosa solidariedade desde o Bloque Nacionalista Galego para todas aquelas persoas que perderon un ser querido nestes tempos, causa do coronavirus, ou todas as persoas que están infectadas. E, por suposto, tamén todo o noso agradecemento ás persoas que estiveron traballando durante estes meses de confinamento, a todo o persoal sanitario, asistencial, pero tamén a todas as traballadoras de supermercados, de pequeno comercio, de protección civil, de bombeiros e, de maneira moi especial, as xornalistas, as persoas que seguides as noticias e que estivestes moi atentas a poder facilitarnos datos, informes, propostas, iniciativas e que fixestes un seguimento de todo o que foron os efectos desta pandemia. Nós queríamos, como BNG, presentar unha serie de propostas para o sector cultural na nosa cidade, no noso concello, nuns tempos en que pensamos que é un dos sectores máis afectados pola crise e que ten unha problemática máis específica. Creemos que é o momento de facelo, que non se pode atrasar máis, que temos que conseguir que, xa que están aí eses meses de verán, que pode ser factível ir a formatos diferentes, ao aire libre, buscando distintos aforos e distintos espazos en que hai que chegar xa a unha planificación que nos permita, no mes de xullo, no mes de agosto, no mes de setembro, ter unha actividade importante a nivel cultural na cidade. E quixera comezar simplemente por unha cuestión, por unha serie de datos de contexto. É certo que o sector cultural xa é en xeral un sector moi precarizado, xa antes desta crise demandaba moitísimas reformas, o desenvolvemento do Estatuto de Artista, buscar regularizar a súa afiliación á Seguridade Social, crear un sistema fiscal acorde coa súa realidade, ou garantir a xubilación digna ou o dereito ao paro, e que no sector, no ámbito do Estado español, representa o 2,4% do PIB e no conxunto de Galiza o 2,5%, mas non é unha casualidade que o Concello de Santiago estea a vanguarda deses índices e que represente unha cantidade moitísimo maior. O Produto Interior Bruto do sector cultural en Compostela é do 5,2% e Santiago é a cidade con máis emprego en actividades de cultura. Por tanto, en Santiago de Compostela é un lugar onde temos que mimar de maneira especial este sector, protexelo e estar atentos a facer todas as políticas e as liñas que o reactiven económicamente. Quero lembrar que, segundo ese informe xa coñecido e divulgado de Marcos Lorenzo, ese informe anual da cultura en Santiago de Compostela, como se daban esas cifras de que en Santiago hai 2.307 persoas afiliadas á Seguridade Social no sector cultural e que son 494 empresas culturais as que teñen a súa sede na nosa cidade. Por iso, nos queremos, desde o BNG, que con carácter xeral hai que declarar a cultura como un ben de primeira necesidade, como un dereito básico, non como un luxo, e que é necesario intentar mitigar, non xa que haxa novas contratacións, senón impedir que haxa despedimentos, suspensións de contratos, impedir que haxa xente que non poida continuar traballando polos efectos desta crise, porque vai haber xente que estea, xa digo, loitando por sobrevivir. E por iso, desde o Bloque Nacionalista Galego, presentamos tamén iniciativas no Congreso, por exemplo, para reducir o IBE cultural, algo que tamén imos levar ao propio Concello de Santiago, a ver se conseguimos que haxa unha declaración institucional para xustamente unha rebaixa dese IBE cultural necesaria no goberno para que se faga a nivel estatal. E tamén levamos distintas propostas a nivel galego, porque a Xunta ten competencias en cultura, para que se creen liñas de axuda específicas para reactivar o sector, que se creen liñas de préstamos especiais para financiar as necesidades de liquidez das empresas dos distintos sectores ou para que se elaboren programas en toda a CRTVG que teñan en conta o apoio, a visibilización, a promoción, a produción da creación cultural galega. Mais agora xa centrándonos. Entendemos que o Concello de Santiago ten que desenvolver de maneira urxente un plan de reactivación económica do sector
Nós xa fomos anunciando distintas medidas. Hai semanas que puxemos en riba da mesa algunhas das propostas que agora vou enumerar, recoller, e que nun documento lle acabamos de enviar ao Goberno local e tamén á Concellaría de Cultura para que teñan conta. Desde a nosa perspectiva, o fundamental é que falen co sector, que o sector poida ter voz, e nese sentido entendemos que canto antes hai que reunir o Consello Municipal de Cultura, mas sobre todo hai que facer xa contactos co sector e poder planificar. E por iso nós sí que fixemos o noso traballo, tivemos xuntanzas con persoas representativas do sector e despois diso, incluindo distintas propostas que nos solicitaban e tamén propostas que o propio Bloque Nacionalista Galego xa elaborara e xa difundira, queremos que Santiago de Compostela está en condicións nestes momentos cun orzamento aprobado de 2020 e con 11 millóns de euros de remanentes de 2019 de dedicar unha cantidade de 1,5 millón de euros a ese plan de revitalización cultural. Para iso, entendemos que o primeiro que debe de facer é ese compromiso de reprogramación, un compromiso municipal para reprogramar as actividades que foron suspendidas, pero entendemos que non se trata únicamente dun cambio de datas, porque algunhas sí que se van poder reprogramar nos meses seguintes, pero outras igual non, hai que adialos máis, e o Concello debe procurar fórmulas tamén para abonar os pagamentos anticipados que as empresas tiveron que realizar sen agardar a que teña lugar a actividade. E hai que axilizar e pagarlle ás compañías e artistas facturas pendentes de cobro por actuacións realizadas ou contratos asinados con anterioridade á crise. Entendemos que esa axilización é fundamental para garantir a liquidez das empresas culturais. Por outro lado, é necesario que haxa unha colaboración con outras administracións para que nesa reprogramación que se eviten o solapamento ou evitar duplicidades, que se coordine esa planificación. E, por outro lado, dentro desa colaboración con outras administracións, tamén entendemos necesarias que se fale cos concellos da comarca, porque pode haber unha mudanza de formatos de tal maneira que ás veces faga falta que as actividades se realicen non só unha vez, senón 2 ou 3, e unha das posibilidades pode ser que esas actividades roten por diferentes lugares do propio Concello ou de concellos da comarca. Hai que adaptarse a novos formatos, buscar eses pequenos formatos, pequenos aforos e, sobre todo, potenciar as actividades ao aire libre. Creemos que estamos nunha cidade magnífica para aproveitar moitísimos escenarios naturais, buscar ese espazo co público para que o público se reencontre de maneira directa co mundo cultural a través da Praza da Quintana, de Bonaval, no mesmo Obradoiro en que estamos, pero tamén ir á Praza da Colexiata, a Praza 8 de Marzo, o Parque Begoña Camaño, descentralizar a cultura no propio Concello e levala tamén ás parroquias do rural. Por iso entendemos que unha das primeiras propostas debe ser facer un programa de dinamización cultural para os meses de xullo, agosto e setembro, ao que se deben dedicar un mínimo de 300.000 euros. Entendemos que urxe ter esa proposta en riba da mesa e esa planificación. Tamén creemos que é fundamental facer a convocatoria de axudas ao sector cultural. Xa cun orzamento aprobado, é necesario que haxa liñas específicas directas para as estruturas culturais empresariais, para profesionais e particulares que presenten un proxecto e para o tecido asociativo e colectivo sen ánimo de lucro. Nós entendemos que hai que triplicar a cantidade que se fixera na última formalmente, na de 2018, e investir un mínimo de 300.000 euros para axudas ao sector profesional e 150.000 euros para as asociacións culturais e entidades sen ánimo de lucro. Cun prazo que sexa o suficientemente longo, que chegue até finais de marzo de 2021, por se hai algún problema e hai que adiar novamente algunha das actividades. É fundamental que se procure nesto que se poida facer un pagamento anticipado, que se poida facer un pagamento anticipado do gasto e que se remate xustamente cando sí que se desenvolvan as actividades. Unha das cuestións que desde o Bloque Nacionalista Galego puxemos en riba da mesa ao goberno actual nas distintas xuntas de portavoces era a necesidade de que as actuacións fosen transversais. Nós entendíamos que era mellor facer un plan global para o conxunto dos sectores e non ir por un plan para o pequeno comercio, un plan para o turismo, un plan para a hostelería. Entendíamos que hai moitísimas sinerxias e, por tanto, creemos que hai que buscar a transversalidade de maneira clara entre cultura, turismo, comercio, ensino, sanidade. O sector cultural, ademais, é un motor fundamental de
dinamización do sector terciario e por iso hai que favorecer esas sinerxias. Creemos que hai que facer que as propios pequenos comercios, o propio mundo da hostelería, poida contratar espectáculos de pequeno formato que dinamicen a actividade nas rúas, cando se comecen tamén as aulas xa nos centros de ensino, e que poida haber para esa liña 200.000 euros para a contratación de espectáculos de pequeno formato que se poidan desenvolver ou ben en cada local ou ben nas rúas ou nas zonas. Tamén creemos que hai que facer un apoio ás librarías, ás editoriais. Quero mandar tamén unha fortísima aperta para toda a xente que fixo posible o proxecto da libraría Chan da Pólvora, a última en pechar dunha serie delas na nosa cidade. Nos entendemos que temos que garantir outro dos sectores tamén máis castigados na cidade como as librarías que poidan ter continuidade, e para iso é fundamental que o Concello faga compra directa de publicacións nas librarías, para bibliotecas, para centros escolares, que se oferte un bono familiar de libros e que se faga unha aposta pola realización de actividades, de presentación de libros, de pequenos recitais, de animación á lectura, e que se busquen esas outras opcións para datas para a Feira do Libro ou para a SELIC. Creemos que unha cantidade mínima de 100.000 euros tamén para esta actividade. E, sobre todo, o que temos é que facer que a xente que agora volva ás actividades culturais vexa que esas actividades culturais son absolutamente seguras, que se gardan todas as medidas de protección e todos os protocolos. E por iso creemos que é fundamental impulsar unha campaña de seguranza e ao mesmo tempo de promoción de salas de cine, de museos, de teatro, de música, de galerías de arte, de lugares e espazos onde se poida ver e vender artesanía. Todo iso, toda esa campaña pode ademais facerse de maneira directa por parte de artistas, é unha maneira tamén de axudar. Entón, nos creemos que esa actividade se pode dedicar uns 6.000 euros. Exactamente igual hai que facer difusión de determinadas efemérides por un lado e determinados legados especiais que temos en Santiago. Por exemplo, o legado Carlos Maside, que está no Pazo de Bendaña, e que hai moitísima xente aínda da contorna de Santiago de Compostela que non viu. Hai que facer unha difusión para que se coñeza e hai que facer actividades relacionadas co ano Carballo Calero e co ano Nós. Hai que ilas preparando para que esas actividades, en colaboración, ademais, coas distintas asociacións que traballan neste ámbito, hai que facer, propoñer unha serie de actividades que moitas delas tamén poden ser ao aire libre, relacionadas con facer roteiros, relacionadas ca súa obra, ca obra de escritores, de escritoras, de artistas. Para todo isto nos entendemos que se podía dedicar unha cantidade de, incluindo roteiros que se poidan facer, para tanto persoas a nivel escritores, escritoras ou xente do mundo da arte. Todo isto poderían ser uns 120, 130.000 euros, que tamén é necesario que se fagan outro tipo de actividades que xa estaban incluídas no orzamento inicial, pero que hai que reorientar. Hai que reorientar e facer unha planificación xunto cos barrios e coas parroquias para que as festas con carácter máis xa local, máis internas, poida incentivarse a contratación de empresas do sector cultural compostelán, facer desa maneira que a cultura local en aforos máis reducidos estea presente, ou nos apoiamos, igual que o propuxo a Asociación de Hostelería, que se poida celebrar ese banquete de conxo no mes de xullo, na primeira quincena, e que poida estenderse a distintas zonas da cidade. Tamén creemos que se deben de facer roteiros polo patrimonio e que hai que facer e continuar o apoio a festivais, a feiras de espazos do libro e moi concretamente a narración oral. Creemos que o mundo da narración oral é un mundo moi importante onde, ademais, sabemos que aí sí que os aforo pequeno non é ningún problema para poder ir polos centros socioculturais, polas parroquias, polos centros de ensino facendo actividades. E para este apoio a narración oral, moi concretamente, creemos que se deben dedicar 50.000 euros. E xa, para ir rematando, nos pensamos que esta é a hora de crear un bono cultural, unha cuestión que estivo enriba da mesa en distintas ocasións e que nestes momentos hai que darlle forma completa, que inclúa ese bono cultural, os descontos específicos que se poidan facer, mais ao mesmo tempo que inclúa a promoción da fidelización do público.
é importante poderlle dar entradas e espectáculos gratis a persoas que vayan xa a varios e que digan, eu teño unha fidelización a actividades teatrais, a actividades audiovisuais, a actividades de danza, ou mesmo tamén que se poida facer unha aposta, un beneficio para aquelas persoas que diversifiquen a súa oferta cultural e que ao mesmo tempo que van, o mellor, as disciplinas que teñen máis éxito ou máis relevancia, como pode ser o audiovisual, pero que tamén vayan a outras, como a danza, que poden ser máis minoritarias. Entón, ese bono cultural podería ser, e nós entendemos que unha axuda fundamental para iso, e que, ademais, debe de ir acompañado ese bono cultural de algo que tamén, sobre o que tamén falamos varias veces no Pleno de Santiago e que non se fixo efectivo, que é que iso vai acompañado de actividades de conciliación. Vai haber moita xente que non teña onde, con quen deixar a crianzas ou a persoas dependentes maiores, ten que haber esas actividades tamén de conciliación para que as persoas dependentes poidan ter un espazo e uns lugares e que outras persoas poidan acudir ás actividades culturais. Este é o momento de poñer en marcha esta medida e nós tamén pensamos que isto que sí se pode facer cunha dotación inicial de 100.000 euros. En total, ese 1,5 millón de euros ao que deberíamos de acrecentar a necesidade de que desde o Concello de Santiago fagamos todo o posible para que se reoriente a política do Xacobeo. Desde o Bloque Nacionalista Galego xa moitas veces criticamos que a orientación que a Xunta de Galiza lle estaba a facer ao Xacobeo era unha orientación moi pensada para as persoas de fora e con, desde a nosa perspectiva, insuficiente promoción da cultura galega. Nos creemos que este é o momento para darlle a volta e para que ese Xacobeo inclúa, sobre todo, nunha cantidade moi importante, o 90% da contratación debe ser para justamente creadores, creadoras, artistas, empresas galegas, e que debemos de facer unha reformulación tamén de todas as actividades do Xacobeo e captar fondos para o consorcio para que tamén reoriente os seus programas culturais. Necesitamos que haxa ese gran acordo entre as administracións para conseguir que o consorcio da cidade volva a recuperar a súa capacidade económica e que iso todo poida reverter na mellora das condicións de vida e, sobre todo, xa eu creo, da posibilidade de sobrevivir deste riquísimo tecido cultural que é un sinal de identidade, unha marca de Santiago de Compostela que non podemos perder. Daquela, xa para concluir, pensamos que é factíbel para o Concello de Santiago dedicar 1,5 millón de euros para ese plan de reactivación cultural, que hai que poñerse a traballar nel, que non pode agardar máis, que é necesario que esas liñas de axuda, que esa reprogramación, que esas actividades específicas que se fagan, que estean exactamente igual que se quixo facer de maneira rápida con outros sectores, que estean de maneira rápida agora en riba da mesa xa, e que todo o mundo poida saber que xullo, agosto, setembro, que van ser espazos onde a xente vai ter moitas ganas de sair e onde vai haber moita xente da contorna, das proximidades que nos visite, que teña unha ampla actividade, un amplo abano de actividades culturais que facer. Todo iso ten que estar feito da maneira máis rápida posible e nós, simplemente, desde o Bloque Nacionalista Galego, poñernos a disposición deste goberno para traballar neste plan, para que sexa unha realidade, mas, sobre todo, indicarlle que debe ser un plan consensuado e falado co sector. E xa máis nada, non sei se hai algunha pregunta. Pregunta Paula da COPE. Defende o BNG que se manteñan as festas do Apóstolo, aínda que con programación cultural de pequeno formato? Nós pensamos que se continúa este estado nestes momentos onde parece que imos a ese desconfinamento progresivo e imos a un modelo en que pouco a pouco que nos vayamos recuperando, aínda que non sexa a normalidade de antes, pensamos que sí que debe de haber actividades culturais e actividades festivas. O fundamental é replanificalas e reorientalas sen ir a eses grandísimos espectáculos, macro concertos onde se xunta moitísima xente. Ademais, pensamos que deben ser unha oportunidade xustamente
importante. Son unha oportunidade para que o goberno local aposte por grupos, actividades, creadores e creadoras e artistas locais que poidan ter posibilidade de actuación. Así que pensamos que iso en sí é unha festa, é sempre unha festa que haxa cultura nas rúas, que haxa cultura nos espazos, e entendemos que esa debe ser a liña, e, por tanto, esas serán outras festas do 25 en Santiago, mas serán festas, sen dúbida. De Paula da Cope tamén. Quería saber a súa postura canto o espectáculo dos fogos. Se deben manterse ou dedicar eses recursos a outra cousa? Desde o Bloque Nacionalista Galego e a espera, porque esta é unha cuestión que, como se sabe, que trasladou o alcalde para que mirásemos na xunta de portavoces, e aínda non fixemos esa xunta para avaliar conxuntamente, nos queremos tamén escoitar que é o que pensan o resto dos grupos, mas o certo é que, desde o punto de vista do Bloque Nacionalista Galego, nos consideramos que é perfectamente compatible facer un pequeno espectáculo de fogos, mas que sexa, digamos, moitísimo máis modesto do que foi noutras ocasións, onde a mellor non pode ser factível facer o espectáculo audiovisual que xuntaba a moitísimas persoas nunhas distancias que é absolutamente imposible, mas sí que haxa unha parte pequena, digamos, dedicada a un pequeno espectáculo de fogos, e que a inmensa maioría da cantidade que se dedicaba a eses espectáculos poida facerse para, xustamente, servir de axuda a outros ámbitos e a outros sectores, entre os que está tamén o sector cultural a que nos referimos hoxe. De calquera maneira, xa digo que esperaremos a escoitar tamén o que comentan o resto dos portavoces para ver se pode haber unha fixación de posición conxunta, que era o que pedía o alcalde a este respecto. Manel Pardo, de Lindeiro, sobre outro tema. Hai posicionamento sobre o tema das terrazas. A Asociación de Hostelería pide unha comisión mixta de análise do problema. A ver, desde a nosa perspectiva, falar e consensuar cos sectores é algo absolutamente obrigado. É obrigado para calquera goberno, é obrigado en calquera momento, en calquera situación, e nesta excepcional onde a xente o está pasando tan mal, onde a xente, claro, o sector da hostelería é outro dos grandes prexudicados por esta crise, que vai ter moitísimos problemas para reabrir os seus negocios, nós entendemos que debe haber toda a boa vontade para poder, na medida do posible, que haxa, digamos, unha certa flexibilidade e facilitar que poida haber un uso, o mellor en algunhas circunstancias maior do que había até o momento, para que a xente poida traballar e poida, ao final, ter ese servizo de hostelería aberto. Todo iso, con todas as prevencións e precaucións de que, como é evidente, polas rúas ten que poder pasar a xente, ten que poder haber espazos, e hai que respetar todas as medidas de protección e os protocolos de seguranza. Entendemos que para facer todo iso, para artellalo e facelo viável, a mellor maneira non é a través dun decreto, dunha orde, dunha normativa que simplemente se publique, senón de sentarse co sector. Así que nos parecenos ben esa petición da Asociación de Hostelería de que haxa unha comisión mixta que estude cada caso en particular e que tome as conclusións, que saque as conclusións, que tire as conclusións pertinentes. Sempre, xa digo, desa flexibilidade necesaria nun momento excepcional onde hai moita xente que o está pasando moi mal e que ademais ten unha perspectiva de futuro moi complicada. Por iso, que aproveitar os meses de verán, igual que para o sector cultural, para o sector hosteleiro, é absolutamente central e por iso todo o mundo se ten que poñer as pilas. Outra pregunta de Manel. As actuacións de protección civil e policía nos barrios como entretemento tiveron algunhas críticas nas redes. Non deberían ser encargadas a profesionais? Eu creo que cuestións xa que pasaron nestes momentos Protección Civil e Policía non está facendo estas funcións, nós pensemos que non son as funcións que deberían de facer, entendemos que son outras e que hai había moitísimas cuestións que atender. Tamén podemos comprender que haxa xente que desexase ou que para elas fose unha sorpresa ou fose algo especial. De calquera maneira, sí que é certo que
sempre se poden aproveitar eses espazos e eses momentos para facer pequenas contratacións de xente que poida sair e facer ese traballo. De calquera maneira, como é algo sobre o que xa non se pode actuar e como creo que xa se deron as instruccións pertinentes para que ese tipo de celebracións non se dean, creemos que é mellor que morra aí o conto. Non hai máis. Pois, moitísimas grazas a todo o mundo, comezaremos a vernos máis a miúdo, tanto aquí na Casa do Concello como nas propias rúas da cidade, esperemos que pouco a pouco recuperando xa o seu latexo. Simplemente para despedirme, quero animar a toda a xente, a toda a poboación de Santiago de Compostela a que saia ás rúas, a que a partir do día 11 que comeza a abrir o comercio de proximidade, que acuda a eses comercios, que saiba que vai haber esas medidas de protección necesarias e que temos que facer entre todo o mundo cadeas de solidariedade para que todo o mundo saia adiante despois desta crise.